María, estou lendo. Entón, leo algo así como real parto. Eu penso que partir, non? De partir, pero creo que non vai de viaxe nin Non. de sair, sino que entre mes galego ao feliz e real parto da nosa raíña en 1707. Pois sí. O real parto, eu creía que era unha saída, non? Pois non. Bueno, algo de A saída ver, ten, sí, pero pero... non no caso de Bueno. partir hacia unha viaxe. Mira, Salvador Francisco Roel no 1707 escribiu este entremés, que é unha, bueno, unha obriña de teatro pequena, Entremés galego feliz e real parto da nosa raíña. Co gallo do nacemento do herdeiro de Felipe V, o que sería Luís Luis I, primeiro que pois sabes que sempre no había reo Fatina. celebracións e todo eso, bueno, pois unha das cousas que se fixo foi escribir este entremés. Entón, este entremés representouse na Coruña no 1707, pero imprimiuse en Santiago entre o 1708 e o 1712. Eso quere dicir que o convirte no primeiro libro escrito en galego. Así que, sabes, hai que botar unha ollada, igual revisar un pouco o Sí, que... O, todas as claro, é que publicacións, todo que se... acaba de descubrirse hai pouco tempo esta obra, neste caso Laio Bento, o que fai é, por un lado, un facsímil, sabes, da obra en sí, por entremés é unha obriña pequena, deso que escribiu Salvador Francisco Roel, pero a maiores engádelle tres estudios. Tres estudios que son, por parte de Julio González Montañés, un estudio histórico, por parte de Anxangueira, un estudio literario, e por parte de Ramón Mariño, un estudio lingüístico. Porque a importancia desta obra non é que se Non creo que se fixese fixe para polo o parto da nacemento de Luís nosa I, primeiro. que ao fin e ao cabo tamén foi un rei bastante Mo efímero, pero home, son 200 e morreu pico moi días, xoven en moi pouco tempo. sinón polo feito de que estea escrito en En galego. galego. Así Pois xa que... saben vostedes, temos aquí unha obriña, un entremés, que é unha obra de teatro moi pequeniña, un entremés Sí. desde logo, iban entre obra e Sí, obra sí. Bueno, para era unha pasar. das celebracións, pois, sabes, Pois, sí, cando cando... nacía algún herdeiro Pois real, facíase pois unha obra facían de eso, pois teatro facían con varias cousas e unha delas entregas. era É unha obra de dicir, que teatro. daquelas tiñan actos culturais para conmemorar Sí, distintas cousas, non? Pero neste caso, distintos bueno, non feitos, contamos non? realmente o entremés, os protagonistas son seis, tres homes e tres mulleres que falan arredor deso e celebran, no, de feito tamén, celebran ese Un nacemento, parto non? real, o nacemento, vale, pois xa sabe. Lese rapidiño o que o entremés e, sobre todo, o que diste, María, o importante é todo o que nos aporta desde o punto de vista histórico, lingüístico e fonético, non? Sí, Era eso. así. Pois xa saben, unha obra ademais curiosa que creo que non debe faltar se si queremos ter un pouco ou moito das nosas letras en galego.